exemplo, son das persoas que digo que non quero que as miñas fillas, claro, eu vexo moitas cousas, entonces eu digo, non quero que as miñas fillas que perdan a súa vida en algún momento se me teñen que cuidar, e eu son cuidadora aí a pelo, sabes, pero sin embargo eu non quero que elas que sufran eu sempre lles digo, eu si teño, si vedes que empezo a perder, a mí levadesme pa unha residencia, vendedes o que hai, e se non chega, facedesvos as locas e desfacedesvos de min, vosotros non vos chamedes a mí, pero non quero, digo un pouco en plan de coña, pero non quero, porque é moi duro, porque se perde a vida.